A Alameda da Pobra conta cunha nova variedade nos seus xardíns. Trátase da camelia xapónica creada na honra de Valle Inclán, que foi plantada esta mañá por representantes dos concellos da Pobra e Vilanova, irmanados pola figura do ilustre escritor. Vilanova de Arousa, como vila valleinclaniana tamén, coa que nos unen lazos de irmandade, en especial como localidade natal do xenio arousano e como localidade devocional onde residiu e onde se sentiu un cidadán máis, don Ramón, como decía Castelao, era un galego extraordinario. O mellor artista que pariu Galicia, o fillo inmigrante que máis se lle parecía. De aí a súa simbiose coas dúas bandas da ría de Arousa. A Pobra e Vilanova ahora son dos concellos hermanados e son en a difusión da obra dos mellores dramaturgos que deu este país e que deu Europa, non? Este acto, enmarcado nas Xornadas Valle Inclán que se desenvolven na Pobra durante os meses de outubro e novembro, contou tamén coa presenza do director xeral de Políticas Culturais. Anxo Lorenzo destacou o importante papel das administracións locais como divulgadoras da obra e da memoria dun dos galegos máis universais. Dous dos concellos valleinclanianos por excelencia, non os únicos, pero sí os que ao longo de todos estes anos son quen de manter con moita máis forza a lembranza e o traballo arredor de Valle Inclán, desde o Museo de Valle Inclán aquí na Torre de Bermúdez da Pobra e a Casa Museo no Cuadrante en Vilanova de Arousa. Tralo plantado da camelia, as autoridades realizaron unha ofrenda floral ante o busto de Valle, coa ambientación musical do grupo Os Carabeiros. O acto culminou coa lectura de textos a cargo do seu neto Joaquín del Valle Inclán. Están aquí las flores.